Di una postura sexual infravalorada y una sobrevalorada. A ver si vou pecar a hora de non ser escrupuloso, pero Manu... Hola, son Aaron e hoxe estamos en 5 preguntas con Amoevo. Tu sueño o pesadilla máis recurrente? Moitas veces soño que estou mirando pola ventá e aparece un ollo dun dinosaurio, tío. E non sei se é unha pesadilla ou un sueño, porque mólanme moitísimo os dinosaurios, pero é como Jurassic Park, en plan, escena de terror, sabes? Talento oculto que non sirve para nada, pero del que estás orgulloso. Manejar el autotune como un jefazo. Non sirve para nada porque todo o mundo di que cantas fatal, que todo autotune, pero cuidado a como lo manejo. Que haces si vas a un baño? Cagas si no hai papel. A ver si vou pecar a hora de non ser escrupuloso, pero mano y fregadero. Como un campeón, como los chinos. Di una postura sexual infravalorada y una sobrevalorada. A ver, infravalorada, hai moita xente, moitos homens os que non lle gusta estar abaixo e que los cabalguen como campeonas, pero cuidado, si chufan ben, abur. E sobrevalorada, a 4, que está moi guai, pero penso que moitas veces xa se di como que la hostia e tal, pero non hai tanto paixón, non hai tanta química, sabes? Un momento de tu vida que repetirías 1000 veces. Hai tantos, pero mira, así que se me veña un pouco a cabeza e en coalición ca música o primeiro Festival da Luz, o primeiro escenario grande que me subín. Dios, foi unha loucura. Esto foron 5 preguntas con Amoevo, podes ver a entrevista completa no canal de Ya es Mañana.